Pois que cada ano chova, neva, pois seguimos disfrutando do Entroido. Rocío, estás en Monforte, hoxe se sobes de compadres, e xa na rúa respírase ambientazo, non? Hombre, claro que se respira ambientazo. Están aquí os veciños rapas dando os últimos pistoletazos a estes compadres que non dan feito. A ver, moi bo día, Arturo, como estás? Pois bien, A ver, que estamos a ver aquí? Homenaxeando aquí a toda a tradición zapateira de Monforte. Que se di pronto, toda a Díxose tradición. pronto, que foi moi grande. Foi moi Hoxe grande. vaise acabando, xente que se jubilou e por aí, pero sí, ainda queda tradición, ainda quedan zapateiros e fábricas. E aquí están a homenaxalos. Vamos a preguntar, porque vou aquí unha chea de nombres, pero que son todos estes nombres que temos aquí? Ola, son zapaterías de Monforte. Todas esta zona de aquí, zapaterías de Monforte, que están vostedes a ver que lle están. Bueno, pois a facer aquí unha homenaxe, claro que sí. É por aquí que vexo un instituto, Rosa. Aquí é o Instituto de A Pinguela, que fixo este ano un ciclo superior de zapatería para que non se perda a tradición. Ah, pero sabes unha cousa, estou vendo que todos os compadres teñen mandil e este compadre daqui non o ten. Bueno, porque o profesor, o alumno, ainda está aprendendo, ou está dando clases. Este está aprendendo aínda, por eso non leva mandil. Ver, Claro. aquí todo con luxo de detalles, Teñen charma para o zapato, teñeno todo. Temos todo, as formas para os zapatos, o material e os mandiles para que non se manchen. Están todos preparados. Están aquí os compadres enfaenados que non dá tempo. E mira por aquí por esta zona de aquí que temos. Pois aquí temos as fábricas de Monforte, de toda a vida. Aquí Monforte sempre tuvo unha gran tradición, entonces, pois, aquí está, non nos podemos esquecer destas cousas. Claro que non. Pois están a ver, aquí están ya a homenaxear a tradición zapateira que hai en Monforte. E vamos a facer un recorrido por aquí. Todo isto son zapaterías. Por aí o instituto para que a tradición zapateira non se perda. Ollo, oiche, Rosa. Tamén turgaches os zapatos, Os zapatos tamén están. Porque Hombre. toda boa zapatería ten que haber unha boa exposición, ou Sí, que? señor, unha exposición de botas, zapatos, que hai de todo. Hai de todo. Mira como van aquí os zapateiros. Acabaron xa ca arma ou ainda non acabaron? Están en ela, non ves como están forrando as hormas? Isto debe ser pelda boa, Si, home, mira, pel, con forro e todo. Non andan con tonterías en Non, Monforte aquí en co Monforte zapato, non andamos con tonterías. Pois aquí temos os zapateiros traballando, as fábricas e o máis bonito desto, compañeiros, é co fan os veciños, todos xuntos homenaxeando pois ao noso Entroido. Vou botarlle unha man, porque isto arranca xa, Rocío, Vémonos. Rocío. Non escoita. Dime. Que a ver se rematas disfrazada Sí, hoxe sí que o escoito. termómetro, non? Que che deixan algo por ali, non? Para rematar. A ver que argallas ti por aí. Confiamos en Mira un ti. tiño, conto vos. Confiamos en ti. 11:54 minutos. Bueno, Bernardo, xa vemos que aí en Monforte pois comeza xa o Entroido, pero que máis datas temos aí nas próximas horas? Pois actualizamos a xenda porque hoxe tamén celebran os xoves de compadres, por exemplo, en Viana do Bolo, onde esta medianoite colgarán o Lardeiro, pero tamén en Verín, co xuízo e queima do Maragato. Mais, seguimos, na provincia de Lugo, na Pobra do Brollón, hoxe pola tarde, na Praza da Peza, farán a queima de compadres e comadres e despois, chocolatada da boa. En Maceda, agora sí, mañá venres, celebran o Venres de Compadres coa primeira ruta de tapas de cocido e o sábado tamén en Maceda celebrarán o Fiadeiro de Carguizoi. Que iso? Os veciños abren as portas das súas casas, entran as gaitas, as pandeiretas e, por suposto, tamén os felos estarán presentes. En Xinzo de Limia que toca? Pois celebran o sábado a noite de Corredoiro, antes do domingo Corredoiro, e fíxense ben en que parroquias lles toca visitar, porque os xenerais da Ulla e os seus atranques farán parada este sábado tamén en Silleda, en Vedra, en Santiago e en Teo. Xa ven, Entroido non stop e vanse achegando os días grandes, Rocío. Pois que maravilla, porque estes días non inma que nos enche de humor, non? Ai, a mí Así. dame tanta envexa. Mira, eu outro día dicía na radio, eu non creo que se me enfaden os da Coruña, porque, a ver, eu son da Coruña e estou encantada de selo, vale? Pero é verdade que ali o Entroido vívese moito máis tranquilamente, por dicilo así. É o día En grande, o Vigo martes pasa de o Entroido. mesmo tamén. É verdade que o martes de Entroido, os choqueiros míticos da Coruña, que baixamos pola rúa, pola dar Torre e demais, está xenial. Pero eu digo, madre mía, pero que en Ourense levan un mes de festa e nós na Coruña non fixemos nada. A verdade é que é maravilloso un pouco que dicía Rocío. O máis bonito do Entroido, o que máis envexo, o que máis me gusta é
ver nos lugares que a xente se reúne, se xunta para facer este tipo de cousas, para facer os mecos, para facer os o que sexa. taces, os traxes, o que sexa, con tal de eso, de vivilo, de estar en comunidade, a min iso pareceme o máis bonito. É que mirade, estamos vendo esa imaxe en directo aí en Monforte. Pepo, como están xa? De primeira hora a tope, E lembrame moito a miña época de mocidade, que non te matabas moito para disfrazarte, collías a funda de traballo, poñías unha careta por enriba, ala, veña, xa está a rir, que era É unha festa que en sitios como Ourense evidentemente está fora da comercialización, ¿no? De comprar o disfraz en en todo a 100, ¿no? Felizmente, ¿no? Hai todavía esa tradición de facelo. Eu estaba me preguntando, claro, quen son os das caretas, entendo que serán os veciños, non? Parece, sí. Despois que Rocío averigua aí un pouco. Entendemos que sí, porque ademais, claro, bonito tamén é que é moi xeracional, que vai pasando de avós a pais, de pais a fillos, e que involucra moito os veciños. Estamos vendo nas conexións que facemos estes días, sempre están os veciños que son os que poñen o seu tempo, as súas ganas, que son os que argallan, e a min eso pareceme divertido, sobre todo pareceme moi divertido. Sen dúbida. Ademais é un costume moi bonito, moi san, rirse das cousas que pasan na propia vila, non? Máis alá das cousas universais que todos coñecemos, que ti pois fales dun conflito de Marcos, que pode ser que pase algún día. Pode ser. Hipotéticamente. Casual. Sí, que como yo, sabes, por dicir algo. É que o poñas ali diante de todo o mundo, que o escenifiques e tal. Agora ben, Ourense é seguramente a capital do Entroido, pero este ano vou participar en dous, en Vilanova e en Foz, e ningún pertence á provincia de Ourense, mira que casualidade. Pois mira, aí estará o gran Pepo Sobos. Bueno, logo volveremos a Monforte para ver como vai este xoves de compadres, que só acaba de comezar.